O abraiante patrimonio natural que posúe é un dos motivos que fan de Galicia un lugar especial. Inmensos espazos verdes cheos de historia onde conectar coa contorna e tamén co máis íntimo de cada un. O Souto da Retorta, tamén coñecido como Eucaliptal de Chavín, a uns 6 km de Viveiro e declarado monumento natural desde o ano 2000, é un exemplo disto. O espazo ten unha superficie de máis de 3 hectáreas, onde en torno a 600 eucaliptos teñen o seu fogar. Un bosque de xigantes, como din, e dos máis visitados da Mariña lucense. A través dun sinxelo paseo de pouco máis dun quilómetro, o Souto da Retorta ofrece a posibilidade de pasear entre eucaliptos, pero tamén entre especies arbóreas típicas do bosque de Ribeira, ademais de felgos de gran tamaño. Todo como non podería ser de outra forma, o leito do río como compañeiro de ruta por un lado e unha canle da presa instalada a augas arriba do outro. A pesar da altura e lonxevidade de algúns dos exemplares, un deles lévase a palma, o abó. O abó é a árbore máis alta de España, cos seus 67 metros de altura e 8 de diámetro, que deixa sen fala e obriga a alzar ben o pescozo a quen pretende contemplalo en toda a súa grandeza. Os eucaliptos do Souto da Retorta plantáronse a partir de 1860 para drenar os terreos baixos que se anegaban a miúdo polas arrolladas dos regatos do río Landro. Agora conforman un lugar cheo de maxa e historia natural dunha comunidade.